Era visto. Anselmo arruinado. Pero estás seguro que vais a subir tanto. Pues entonces inviste todo lo que teña en comprar cobre de Alturistán. Da igual, porque te casa, nave, todo. Un negocio así no se puede perder. Es un orbe. ¿Qué negocio, don Anselmo? Un negocio redondo, Moncho. Un contacto que teño díxeme que o cobre da República de Alturistán vai subir moitísimo. Mañana a estas horas vou ser o home máis rico este lado dos añas. Parecía que don Anselmo ia triunfar unha vez máis, pero non. A cousa torceuselle. Non lle saíu como el esperaba. Sin nada. Quedeiste nada, completamente arruinado. Pero está seguro, don Anselmo. Completamente, Moncho, completamente. Houve un golpe de estado en Alturistán e o novo presidente nacionalizou a producción do cobre. E eu quedei sen casa, sen nave. Ata tiven que mandar a mamá a vivir coa súa irmá. E eu vim aquí porque sei que vos me apreciades de veras. Claro, claro, amigo. Qué vergonza, non teño ni onde caerme morto. Ni sequera un sofá de pobres como este para poder dormir unha noite. Sería pobre, sí. Pero seguía sabendo ser persuasivo. Home, se quere, pode quedar a dormir esta noite aquí. De verdad. Grazas, Moncho. Grazas, amigo. E mira, moitas grazas. Ay, agora doume conta de que desaproveitei a vida. En lugar de cuidar a xente que me quere como a vos, pero eu pido unha oportunidade, unha nova oportunidade para poder portarme ben e devolver todo que me estades dando. Xa sei o que estades pensando, amigo. Que todo era conto, pero estades equivocados, eh? Cambiou de vez. Amigo, enemigo, son cristiano, apostólico, romano, por la gracia do Señor. Pero que fai, don Anselmo? Ah, que tal, bons días. Non, é que xa me di conta de que esta roupa estaba sen pasarlle o ferro e dixen adiante, Anselmo. Certo. Espero non tervos despertado e que antes estiven facendo a limpeza. Ah, e xa tedes o almorzo preparado na cocina. Pero non tiña por que, don Anselmo. Claro que sí. Vos abríxete nas portas a vosa casa e eu quero abrirvos o meu corazón. E en canto remate con estas pezas de roupa, vou marchar a facer a compra. No, a compra non, a meu super non lle toque. Calado, home, se o home ten a ilusión deixa. Por que lle quitas a ilusión? Macho, na casa mandan as mulleres. Alá, a almorzar, que se enfrían esas cosas. Isto, isto. Ah, que bonita a vida en familia. Case choro da emoción. Elvira estaba encantada tamén, eh? Don Anselmo facía as cousas da casa toda. Pero a cousa non acababa aí. Está riquísimo, mamá. Pois fixo don Anselmo, diz que así é como fai súa nai. E non come? Non, foi doar sangue. E despois diz que vai de voluntario ler uns contos aos nenos enfermos. Sei que quere compensar todo o mal que fixo na súa vida. Levo claro. Mira, por favor, dai unha oportunidade, eh? Don Anselmo xa non é o que era. Non as teño todas comigo, eh? Eu non sei, eu últimamente noto raro e non sei o que será. É que agora é boa persoa, Kevin. Non é iso, papá. É que últimamente non me insulta cada vez que me ve. Iso a mí fáseme raro. Don Anselmo era un home novo que tan ben lle estaba sentando isto de ser pobre. Sei que non debería dicir isto, pero no fondo alegrábame de que estivese arruinado. Non me creo nada. Don Anselmo non puido converterse nunha boa persoa dun día para outro. Quen é o seguinte? Mouriño? Home, por favor. As persoas non cambian así como así. Seguro que é un truco, Moncho. Truco para qué, payaso? Pois un truco, eu que sei, será terá un plan secreto para acabar co mundo, sabe? Boas tardes, os presentes. Toma, Moncho. Tou sen xo abrigo. Pin que saíras da casa sen el e dixen a ver se Moncho vai coller un frío. Perdón, don Anselmo. Veu só para iso? Naturalmente. Non quero que o meu amigo Moncho poda coller un catarro. Quere tomar algo?
Non, grazas, Puscas, moitas grazas. Marcho que eu non teño carte. Bueno, pero pago eu. Faltaba máis, Moncho. Amigo, Moncho, ademais quedei na túa casa co teu fillo Kevin para axudarlle a facer os deberes. Moncho, mira, dame un abrazo. E cóidate, coche, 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 cóidate. Sí, vamos a lo mismo. Adeus, señor. Venga, non parece unha persona nunca. A ver, Ken, vouche explicar unha vez máis. Sí. A Segunda Guerra Mundial vai despois da primeira. Primeiro é a primeira, despois a segunda. A primeira sempre antes da segunda. Ay, don Anselmo, que isto é moi complicado, eh? Que isto é para superdotado. Con calma, paciencia, pouco a pouco, xa irá entrar. Vale, a ver, se... A ver, outro tema, que te parece? Repasamos as capitais de Europa. Ah, sí, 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 por favor, iso sí que se me dá ben. A ver, cal, a ver. Unha doada, unha. Veña, va. Francia. Capital de Francia. Cal de Francia. Ay, capital de Francia. É que eu teño na punta da lengua, pero... deme unha pista, por favor. Napoleón, a Revolución Francesa. No, outra pista. La Torre Eiffel de Paris. De Roma. Roma, a capital de Francia é Roma. No, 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 Roma, pero está cerca. En fin, cambiamos de materia para non aburrirnos. Vale. Física. Falemos de física. Física. Física, Kevin. No, pero non, eu non teño esa asignatura. Física. Este libro de propiedade, Kevin José. Ese son eu. Sí. De que vai isto? Esta é a primeira noticia que teño de que teño física. Era como a quen ten un criado. Un chaval para os recados. E non se lle pasaba unha para que estivéssemos sempre ben, eh? Non se estará pasando. Non sei, o Anselmo insistiu en puñer velas. Diz que se ocorreu cando lle expuxo el tamén a San Xudas para pedir perdón pola vida que levaba. Velas, tranquilidade. Que máis se pode pedir? Iso que é? Don Anselmo tocando violín. Quero que sexa unha noite especial. Mira a ti. Eu que pensei que nos estaban ganando. Que equivocada estaba, eh? Hai que ver o que cambiou. Pois sí. Haberá que aproveitar o ambiente, non? Tigre. Vou vos confesar unha cousa, amigos. Nunca tan feliz fora na miña vida. Elvira, por favor. Ai, sí, sí. A ver agora. Oh. Ocho. Non sabe canto lle agradezo todo o que fai por nós, eh? Non, non, por favor, o agradecido son eu. Non sabedes canto vos debo. Non se preocupe, don Anselmo, que todo ten a maño. Anselmo, para ti, só Anselmo. Escoitame. Fixestes moito por min, e eu esas cousas non as olvido nunca. Nunca. Perdón. Sí? Todo. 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 Agárdame aí. Agora mesmo marcho. Que? Boas novas? Como boas? Boísimas. Houve outro golpe de estado en Alturistán e o novo presidente quitou a nacionalización do cobre e legalizou o traballo infantil. Vai producir moitísimo máis. Sorte, non? Non somente recuperei todo o que tiña invertido, Moncho, senón que vou ser moito máis rico que antes. Está claro que foi cousa deso que chaman karma. Don Anselmo fixo-se boa persoa e o novo ditador do país ese legalizou o traballo infantil. No, a veces que unha cousa boa chama por outra. Canto me alegro por ti, Anselmo. Como por ti, Anselmo? Pra ti son Don Anselmo. Don Anselmo, idiota! Pero como antes dixo que... Antes. Esas son cousas que se din cando se é pobre. Pobre, que nos... Que? Saquei un 4, don Anselmo. Todo gracias a vostede. Como vostede me dixo, a Segunda Guerra Mundial é despois da primeira. Toma un 4, Idiota. Ocho,
Allá a primeira hora na nave. Cada minuto que pase, cada minuto que che desconto. Que? Non llevo logo a miña nota. Así é todo. Xa botaba en falta o don Anselmo de toda a vida. Un cabronazo de medo. Sen sentimento nin corazón. O de sempre. O outro era antinatura. Un carteiro na casa. Vanessa leva dous días na casa e di que busque un single. Que non sei nin para vivir en parella, que non teño remedio, que non se pode convivir comigo. Só é porque non te pas duro, Lino. Mira, ti que foi falar. Que Silvira fai de ti o que quere, oca. Só é na práctica, home. Pero eu a teoría teño a dominada, amigo. Entende? Mira, o que tens que facer é que vexa por uns días como é a vida sen ti. Entende? Xa verás como despois che bota de menos. Pois mira, poida que teña razón. Bueno, facer é o carallo, vou marchar uns días. Xa verás cando marche como me bota de menos. E non lle parecerán tan raras esas pequenas cousas miñas de cada día. Si me gusta, Lino, si se fala. As mulleras hai que ser duro, rexo, forte. Entende? Non botarse atrás. Si? Sí. Momento. Moncho, é Elvira. Xa marché, media hora. Xa dixen. De teoría ben, pero de práctica... En Cantolino fixen o correcto. É seguro que atopar un bo sitio para quedar uns diñas. Non vai ter problema, ó. Fixen o que me dixeches, Moncho. Deixei a Vanessa na miña casa e vim para aquí. Moitas grazas por invitar. Ai, sí. Mira ti que riquiño, Moncho. A ver, Lino, non lo que é, eh? Eu non te invitei. Eu dixenche que marchases da tua casa, non que viñases para a miña. Ai, non. Pois eu doi por sentado. Onde queres que me invite? Bueno, onde poñas miña? Espera un momentiño, Lino. Que Moncho máis eu temos que falar unha cousiña. As soas. Bueno, pero non tardes, eh? Que non teño todo o día... Senta, home, senta. A ti como se te ocorre meterlle esas parvadas a Lino na cabeza? Foi un consello da mi hijo, cariño. Boa, fixeches. A este non o botamos aquí nin con auga fervendo. Non será para tanto, eh? Tres ou catro días marcha, xa verás. E onde o pensas meterse, se pode saber? Ti deixo da miña man. Ter aquí a Lino pode ser como o irmán que sempre quixeches ter e que nunca nos atrevemos a concebir. Que me dís? Non sei, o cuarto é pequeno, papá. Porque, hermano, nin que Lino fose un bicharraco. Bueno, chega ben, home. Mira, Lino é como a quen non o ten. Pasa que Vanessa é moi exagerada, xa sabes como son as mulleres, pero Lino, mira, ten que ser de convivencia máis que doado. Se o saberei eu que levo toda a vida apoiando o codo na mesma barra que ele. Que tan equivocado estaba. Podes deixar de tirar as patacas no sofá? É que máis ten. Moncho, mira, outra como Vanessa, que se mete en todo, que non me acepta como son. Parece que preferidos os mobles as persoas. E mira unha cousa, Lino. Podías poñer os pantalós? Aló? Se ando máis solto, escapando das apreturas. O normal é que tamén quito os calzóns para dar máis libre pola casa. Non, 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 mellor deixe estar. E se vos queredes andar en pelotas pola casa, por mí non hai problema. Debido á miña profesión, estou acostumado a ver a xente espida. Pero se és carteiro. Non sabes que vemos que tal vemos. A verdade é que aquilo non lle estaba facendo moita graza a Elvira. Normal. E por que se enfadou Vanessa contigo, se pode saber? Por nada, cousas que se lle meten na cabeza, que é unha maniática. Que si son un porco e teño todo descuidado. Que se ando todo o día en calzóns ou en bolas pola casa. E agora doulle por dicir que son un maniático do mando da tele. Podes parar! Ah, vale. Normal é que Vanessa me deixe 10 minutos antes de sacarme. Home, a cousa tampouco era tan grave. Pequenas rarezas sen demasiada importancia. Témolas todos. E logo tiño unha manía cos peidos. E teixe na cabeza que eu botaba moitos peidos. Non ia quedar con el dentro. Normal. Vamos, empezar a non parar. Estivo 15 minutos de reló botando peido. Na miña vida vin cousa ao paso.
Aquilo sí que era un arma de destrucción masiva. Pero ainda non era o peor, non, señor? Vanessa! Vanessa! Anda cá, meu amor! Leva así toda a noite, así non hai quen dun. Pelo visto é sonámbulo, pobre. Vanessa! Vanessa! Moncho, vai falar con ele, ó, que así non pegamos o grito da noite, eh? Vanessa! Foi terrible, papá. Foi, e botou toda a noite berrando. Non paraba de dicir: Vanessa, dame un piquito. Iso non foi o peor. O peor foron os peidos. Pasou a noite botando, papá. Vanessa, é comigo, Vanessa. Fun despertar. A min tamén me abrazou e seguía co conto ese de que lle dese un bico. E claro, eu tiven que dar para que parara. Foi peor, porque despertou. Ah, despois tiven que quedar con ele toda a noite ata que quedase a dormir. Despois que non vou dormir, e puxo a berrar como un tolo. Non pegué ollo, vai. Moncho, Monchiño, desperta que quedaches dormido. ¡Moncho! ¡Pago, vacante, esperta! ¡Socorro! ¡Socorro! ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Pero cómo que qué pasó? ¿Ti pensas que eu te pago un soldo para que veñas dormir aquí? Pero que non pegué ollo en toda a noite, don Anselmo, por culpa de Lino. Por culpa de Lino, non me expliques a túa vida asquerosa, Moncho. Agora, para descontar este tempo, vas vir traballar dous domingos. ¿Cantos? ¿Cómo? ¿Revelas? Tres domingos, Moncho. Se non dixen nada. Ah, replicasme, eh. Cinco domingos, e non abra la boca. Eu pensaba que a cousa xa non podía ir a peor, pero que tan equivocado estaba, carallo. Era visto. Este é para ti, Horacio. Ai, vas bo. Ai, nós, para cá, Salomón. Ah. Antonio, o de sempre. Que vos parece isto de centralizar o reparto na casa, eh? Cuidado. E por dicía Vanessa que se enchía a casa de xente. Non sei se me te cada cousa na cabeza. Mira ti. Bueno, pero tranquilo, sei que aí as 11 da noite xa é raro que veña ninguén a pola correspondencia. A non ser que se unha carta urxente, que iso xa pode ser a calquera. O que vos quería pedir é un favor. Se chaman a porta pola noite para buscar unha carta, a ver se podedes abrir vos, que eu teño sono moi profundo. Moncho, ven conmigo. Isto non pode seguir así, eh? Todo isto é culpa túa, e és ti quen ten que amañalo. E que queres que faja, Elviña? Con Lino non se pode razoar. Chama a Vanessa. Como para dicirlle que non. A Vanessa edulcoreille un pouco a historia. Vanessa, xuroche polo máis sagrado que Lino cambiou. Sí, ao 100%. Está totalmente arrepentido. Como que non me vas creer, muller? É un home novo, dixo eu, faime caso. Claro que sí. Sí, no, xa non fai ni unha das cousas que facía, eh? Pon os pantalóns, e de peidos nada, eh? Nada de nada. Claro, muller, no, mira, mellor chamo a ti, que xa sabes que é moi orgulloso, sí. Vanessa, pídocho por favor, por tu madre, pídocho por favor. Moito ya houve que rogar, pero ao final, conseguino. Chamoume Vanessa, quere que volva. Fíxeme un pouco de rogar, pero ao final accedí, mía pobre. Faz ben. Pero veña, non fagas esperar máis, que xa sufriu bastante. Mólame deixarvos, eh? Porque estábamos pasando moi ben. De medo! Así. Vou quedar con vos uns días. Non, non sei, eu. Mira, Lino, ti pensa que Vanessa ten que estar sufrindo moitísimo. Sí, tens razón, ademais agora vai tragarse en todo. Seguro que non importa as minhas pequenas rarezas do día a día. Para nada, por favor. Que, home? Non, veña, va. Ai, o que fai xa está? Veña, ala. E por fin marchou. Agora vou cambiar a pechadura, que Lino ten copia das chaves, non vai a ser que se lle dea por vir outra vez. Ai, que tranquilidade se respira desde que marchou. Canto hai que marchou? Debe haber dúas horas. Pero é, que dúas horas máis felices. Xauro eu. E que será destas horas? Será mi lucho. Un pouco de sorte e mal marcha con el Kevin. Que Vanessa, a voza de Lino. Di que non atura Lino e que ven pasar aquí uns días.